Continúa en Ribeira a Festa da Dorna, na xornada de hoxe inundando de cultura mariñeira as rúas da vila coa colaboración da Asociación de Amas de Casa coa Feira Mariñeira e durante a tarde coa Feira das Culturas. O tramo peonil da rúa Rosaría de Castro foi o lugar elexido para expor a cultura mariñeira. Alí, dende ben cedo, establecéronse distintos talleres de encaixe de bolillos ou preparado de agulla para talas redes. A presidenta das Amas de Casa de Ribeira, Puri Cores, destacou a implicación de esta asociación que engloba máis dun milleiro de socios coa vida social e cultural da vila, sempre dispostas a colaborar. O Feira da Dorna, dende o ano pasado, do que eu son presidenta, díxenos se colaborábamos con eles adornando unha calle con motivos mariñeiros. Entonces, vamos, a Dorna significa moito para este povo e para nós tamén, e dixémoslle que sí. Entón, a partir do ano pasado, este ano, volvemos a facer o mismo. Independientemente disto, vamos a adornar tamén un tratoro que é para o orgullo dorneiro, que eso facerémoslo xa a noite. Esta tarde as nenas de Pandereta da Asociación de Amas de Casa participarán tamén na foliada. O grupo de Castiñeiras, de Corrubedo, as nenas de Ribeiro, os que temos de Panderetas van a colaborar con eles na foliada na praza de Teruel esta tarde. E polo demais, pois bueno, traballando con meu equipo, chegamos aquí ás 8 da mañan para empezar a colocar un pouco as cousas. Sempre hai retrasos porque sempre falta algo. A ver, imprevisto sempre surge. Pero bueno, estamos contentos. Estamos contentos de colaborar e estar aquí con eles. Amas de Casa, ademais, é unha asociación moi importante dentro do concello porque ten 1000 e pico de socias. Quero decir que non é unha asociación tampouco minoritaria. Entón, estamos un pouco nese ánimo de estar involucrados en asociacións, en todo o que nos pidan e que desexen, estamos dispostos a axudar sempre. Ademais de talleres variados relacionados co mundo do mar, tamén se expuseron mesas coas flores dorneiras elaboradas artesanalmente, nos feitos con estachas ou aparellos e maquetas de barcos. Vamos a ter un taller de enchido de agullas destas para as redes, que o vai a facer Kiko. Kiko é o marido dunha das compañeiras, que sempre fai o taller. O ano pasado fixo de flores da Dorna, este ano vai a facer de enchido de agullas para coser as redes cos nenos e todo eso. Empeza un pouco máis tarde, porque, bueno, cada unha xente tamén se levanta un pouco máis tarde, os nenos empezan máis tarde. Entón, curiosidade, o ano pasado foi un éxito rotundo, este ano decidimos cambiálo. Despois temos o curso de palillaje de amas de casa e o de vainicas e bordados, que sempre se suma algún dos talleres que nos temos, dos cursos que nos temos, para estar aquí e demostrar un pouquinho, unha pequena cousa do que nos facemos e temos entre excursións, etc., e outras cousas que programamos. A Dorna continúa estes días. O sábado 20 ás 11 dará comezo o Día do Orgullo Gaiteiro. Ás 5:02 comezarán os xogos populares e ás 22:12 o certame itinerante de canción de tasca. O domingo 21 ás 12:01 Gran Basar Dorneiro, que abrirá as portas para todos os que queiran acudir. Ás 21:04 Manuel Manquiña dará o pistoletazo de saída ao Gran Prix de Carrilanas, que nunca defrauda. E ás 22:06 terá lugar o concerto da formación Sacha na Horta, para logo comezar cos concertos de Tami, Azmec, Pecriu, Erin, Seba e Pouco Ron, Dirti Porco e Cri 930.